A Praza da Porta do Sol será escenario mañá do primeiro dos actos que acollerá o Concello de Ribeira para conmemorar o Día do Orgullo LGTBI. Consistirá nunha charla a cargo do activista cubano Joel Quis Torres, defensor dos dereitos humanos, organizada por Amnistía Internacional en colaboración con Mulleres en Acción e a Asociación Malas Herbas. Ribeira vai a ter unha serie de actividades para conmemorar este día e, sobre todo, máis que conmemorar, para reivindicar os dereitos deste colectivo. Entre estas actividades que se van a facer está a que vamos a presentar hoxe, que está convocada por 3 asociaciones que son Amnistía Internacional, Mulleres en Acción e Malas Herbas. Vai a visitarnos o activista cubano Joel Quis Torres. Joel Quis Torres é un defensor dos dereitos humanos en Cuba, da diversidade sexual e tamén da identidade afrocubana. Está acollido en España por un programa especial de Amnistía Internacional España para protexelo das represións que sufría en Cuba. O acto celebrarase na Praza do Sol de Ribeira. No caso de chuvia, desplazarase ao Centro Cultural Lustres Rivas. O formato da charla será en modo entrevista, conducido pola comunicadora Laura Ríos do colectivo Malas Herbas. E o que imos facer vai ser dirixir o acto e configurar algo así como unha especie de entrevista pública con Joel Quis, non só facendo as preguntas que como asociacións queremos plantexarlle, senón tamén convidando a veciñanza a participar, a esclarecer todo aquilo que queira esclarecer e, sobre todo, a coñecer a realidade do colectivo LGBT nun país que a veces está tan lonxe e tan preto de Galicia como é Cuba, do que moitas veces descoñecemos os avances sociais e tamén as dificultades, pois como falábamos dun colectivo que sufre dunha grandísima discriminación social, tanto a nivel mundial como en España e mesmo en Galicia. A xornada constará tamén de outras actividades lúdicas, como o recital poético a cargo de Marta Ojeda.